abrazo o ven tocándome falas, a tarde va a relucir, ve la noche cuando te calas, y otra vez voy a dormir. O decano da Facultade de Historia e un galego falante deses que se achegou tarde o noso idioma, pero agora está a recuperar o tempo perdido. Francisco Durán é doutor en Xeografía e continúa metido de cheo en distintas liñas de investigación, sempre co galego como a lingua principal. Unha premisa que intenta achegar aos seus alumnos cada vez que pisa un aula. O galego para min é o vehículo de comunicación propio do noso país, é o vehículo que mellor nos define como pobo, que mellor nos define, que define a nosa propia idiosincrasia, é realmente o gran elemento identitario. É unha lingua que utilizo a cotiá, unha lingua que quero, pero que cheguei tarde a ela. Parte da familia viña de fora, non se utilizaba, o sistema educativo tampouco o contemplaba, vivía no mundo urbano, donde sempre actuou en detrimento do galego, e a maior é unha cidade como Ferrol, donde un elevadísimo porcentaxe de poboación era foránea. Polo tanto, o galego acheguei-me a él paseniñamente cando vim para Santiago a finais dos anos 1970. Acheguei-me a él e, sobre todo, como consecuencia de dous feitos. En aquel momento estábamos en plena efervescencia, levoume pois a facer os primeiros cursos de iniciación e perfeccionamento que se daban no Rosalía de Castro. E agradezo a unha persona que tiven a sorte, sin lugar a dúbidas, de ter con el clase, que foi Pepe Chaorrego. Desde que din o rumoroso, que así empezaban as aulas, fun descubrindo e achegándome pois eses dous elementos que leva a lingua. E púideme mergullar neles, que foi a súa historia, a nosa historia propia, en segundo lugar, a achegarme a ese sedimento colectivo que construímos como tal dentro dela, porque, no fondo, o sedimento do noso pensar está dentro de esa lingua. É o instrumento co que comunícome todos os santos días cos alumnos e as alumnas. É un instrumento que utilizo tamén como lingua na investigación e, como comprenderás, no ámbito de xestión e administrativo da universidade, sendo a nosa lingua propia, é o que utilizo. Pero creo que hai outro elemento que si me permite a utilización do galego, é contribuir con todas as políticas que se están levando das distintas institucións galegas cara a normalización da lingua. Que seño o vínculo de unión de todos o que queren Galicia, que asinten como algo delas. Sexan galegos, galegas, sexan foráneos que levan convivindo con nós toda a vida. En segundo lugar, gostaríame que ninguén a marxinara, por a veces baixa autoestima que temos, moitísimas veces, e tamén por falsos prexuízos e tópicos que son erros. Está máis que demostrado a capacidade que ten a lingua galega en calquereido, social, cultural, e tamén o seu potencial como cultura.